O Club Deportivo Estradense xa ten novo presidente. Juan Afonso era, na noite de onte, elexido presidente do clube. O traballo xa se ve un pouco durante todo este ano, non? Tuve a suerte de que Antonio, pois, e considero unha suerte, sinceramente, que levou en min. Podo dicir alto e claro que en ningún momento se meteu no meu traballo. Creo que hai xente que está dentro do clube que pode colaborar. Me deixou traballar e gestionar o clube, pois, a maneira que eu e a miña xunta directiva creímos máis convinte de cara ao clube sempre. Sempre traballamos, pois, de cara ao mellor para o clube. Creo que fixemos un gran esforzo e teño que agradecerlle, pois, o grupo de traballo que tuve en todo o ano conmigo, que podese decir que é un grupo de traballo de unhas 12 personas que me apoyaron en todo momento, estuveron aí perdendo o seu tempo, as súas horas libres, e non me fallaron en ningún momento. Teño o respaldo deles, van a seguir conmigo, neste caso, pois, con nós, o Clube Deportivo Estradense. Eu me comprometo a seguir gestionando isto da mellor maneira posible. Como ben dixo Antonio, en ningún momento, pois, hipotecar o clube, ter os pés na terra, digamos así. Se temos que estar en preferente, pois seguir en preferente. Se podemos conseguir o ascenso, pois o intentaremos, pero, bueno, sempre cos pés na terra, non? Eu penso que este ano as cousas se fixeron ben, sempre hai fallos, hai errores, creo que todo é mellorable, pero, bueno, penso que o traballo está aí. A tempada rematou, pois, quizás podemos decir ben, ainda que non chegamos a conseguir o ascenso, que era o objetivo do clube, pero, bueno, creo que acabamos nunha meritoria terceira posición, quintos a nivel preferente Galicia. Eu creo que, bueno, pois é tamén unha labor que hai que agradecer tanto aos xogadores, que durante unha tempada, como todos ben sabedes, se pasan momentos mellores e peores, pero, bueno, creo que a todos os xogadores que formaron parte da plantilla do Clube Deportivo Estradense este ano se lle debe reconocer. Vamos a seguir traballando, pois, na mesma línea, con tranquilidade, con serenidade, intentando facer as cousas ben e sempre, volvo a repetir, de cara ao millor para o Clube Deportivo Estradense. De cara ao ano que ven, pois, bueno, un pouco xa temos pasos dados, digamos así. Non temos cerrado de momento ningún entrenador, temos pasos movidos con varios. Non queremos precipitarnos en ningún momento, porque vamos a intentar buscar a persoa máis axeitada para dirixir o Clube Deportivo Estradense, pois, nestes anos, non? Como ben sabedes, Pencho non sigue con nós, Manolo, que temos aí, si vai a seguir con nós. Eu personalmente considero un dos mellores preparadores físicos que hai en Galicia. Creo que fixo un traballo excelente durante todo este ano. Pencho, pois, neste caso nos abandona, queda un opiño aí que intentaremos cubrir con alguén axeitado. Penso que, pois, a mellor son de haber feito cousas millores e cousas peores tamén, digamos así, pero creo que en todo momento calquer decisión que tomaron neste caso, pois, tanto Pencho como Manolo, como adestrador e coadestrador que eran, foron de cara ao millor para o Clube Deportivo Estradense. Estou seguro que en ningún momento sacaron ninguna alineación ni fixeron nada para que o Clube Deportivo Estradense perdera ningún partido. As cousas non saliron, pois, o mellor ben de todo, pero creo que sí fixemos unha campaña moi notable. En base a isto, xa para non liarme moitísimo máis, vamos a seguir tratando de seguir na mesma línea, a seguir traballando, que despois de todo este é o Clube Deportivo Estradense. Non somos o Madrid, por desgracia non temos os cartos que les teñen para poder facer fichaxes galácticos nin cousas desas, non? Temos que traballar cos pés na terra, non? En base a iso, sí me comprometo a seguir traballando eu e a miña xunta directiva, non? En sacar isto adiante, bueno, pois que o Clube Deportivo Estradense siga aí. Como ben sabedes, as relacións co Concello volveronse a establecer. Vamos a volver a recibir a mesma cantidade que estábamos percibindo, a cal eu, ainda así, penso que personalmente é inferior ao que o Clube Deportivo Estradense se merece, non? Digamos así, facendo unha valoración, pois, co que perciben outros clubes, non?
Por certo, que lles podemos anticipar, en primicia informativa, que un 99% de posibilidades o novo adestrador do equipo da Estrada será Oreiro, un home que xa estivo precisamente no equipo estradense. Por lo tanto, prácticamente, repito, pechada esa incorporación de Oreiro, pendiente, quedan flecos para que tamén se incorpore Rico a plantilla do Club Deportivo Estradense. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outro que chega precisamente de